O Partido Socialista de Ouren se estuda a constituirse como acusación popular no suizo que se celebrará o mércores 31 de maio no xulgado do penal único de Zamora no que se axuizará a Manuel Baltar tras ser cazado pola Guardia Civil conducindo temerariamente a 215 km hora un vehículo oficial da Deputación Provincial pola autovía da Rías Baixas o domingo 23 de abril de 2023. Os socialistas están a analizar que técnicos ser parte na causa. Hai unha falta de, de empatía social, unha falta de, de objetividade que se pode explicar, no mellor non que pode ser unha cuestión xa de personalidade, non? Entón, todo ese tipo de cuestións deben ser corresidas. Nos non creemos que sexa o candidato idóneo para esta provincia, pero unha persoa que entra na vía penal, que herda unha deputación provincial despues dunha vía penal tamén, neste caso do seu proxenitor, e aquí parece que hasta As sancións e as condenas parece que se herdan tamén. Villarino tamén denunciou o apagón informativo do goberno de Manuel Baltar tras solicitar información sobre as enxentes multas impostas aos vehículos do Parque Móvil Público da Deputación desde o ano 2012, a copia das grabacións das cámaras de seguridade do patio do Pazo Provincial, onde estacionan os coches oficiais, a copia dos expedientes sobre as multas ou sancións abonadas pola institución ou o registro das persoas que contribuen Conducieron esos turismos.